Medio cento de concellos participan na campaña Móllate polos ríos, unha acción de limpeza simultánea en toda Galicia promovida pola Asociación Ecoloxista Adega. Ademais de retirar refugallos, búscase fomentar a participación da cidadanía e a conciencia ambiental. Baixamos o río Ulla en Pontecesures para acompañar o grupo de voluntarios que vai limpar lixo pola ribeira. En total, 70 entidades, entre elas medio cento de concellos, sumáronse á iniciativa da Organización Ecoloxista Adega, que vai xa pola 18ª edición. Decidimos vir a poñer o grancillo de area a ver se podemos entre todos manter limpo o que ao final é patrimonio de todos tamén. Sempre é un pouco orgullo telo limpo e sempre un pouco vergoña ver ás veces como está o que decíamos de cheo de basura. Sobre todo as latas, mira, acabamos de empezar, latas de cerveza, de refrescos e todo. Que hoxe en día que hai contenedores en todos os sitios e papeleras e todo, que non teñamos a conciencia de coller cando acabemos de beber unha lata de cerveza, pois andar 2 ou 3 metros ou 5 ou 10 e poderos tirar no contenedor, para que en día as latas e todo a cosa. Durante un par de horas van percorrer aproximadamente 1 quilómetro pola beira do río, entre a Ponte do Tren e os Peiraos, xa preto do Club Náutico. O ano pasado encheron 2 colectores. Non o pesamos, pero 2 containers deses hasta arriba, e había de todo, desde rodas, botas, arames, de todo tipo, latas, cantidad. Todo canto tiramos, a maior parte das cousas chegan aos ríos. É unha cadena, do río vai ao mar, bueno, así está a contaminación como está. Con esta campaña de limpeza preténdese tamén animar a participación cidadá e concienciar a xente do valor que teñen os ríos.